Somos unha familia que se dedica á vitivicultura. Temos 9 hectáreas de viñedo. Agora estamos en temporada de prepoda e poda, que durará entre 2-3 meses. É un traballo moi bonito porque ves como nacen a vida nas cepas. A matanza é un traballo moi costoso, no que se pasa moito frío durante 3-4 días. Normalmente xúntase a familia. O primer día mátase o porco e cólgase para que se enfríe. O segundo día desfaise e prepárase a zorza para facer os chourizos e os salchichóns. O tercer día fanse os chourizos e os salchichóns e cólganse nos lareiros onde van ao fumeiro entre 1 e 2 meses para que se curen para poder comelos. O cuarto día fanse os rixós. Cando estou na casa e me aburro, gústame ler, coser ou facer manualidades. Coronavirus, ahora non podemos facer o que facíamos antes, ir á gimnasia, ir á memoria, ir tomar café, e só se pode ir ao bacelo a podar as vides, a por berzas, a cuidar os porcos, as galiñas e facer as cousas da casa e cuidar unha abuela que teño.